Galicia. 1195 quilómetros de costa, 6400 embarcacións pesqueiras, 30.000 familias vivindo do mar. A pesca e a agricultura son os dous pés nos que tradicionalmente se asentou a economía galega, aínda que hoxe a maioría dos galegos traballemos no sector servizos. Se houbese un arquetipo de mans galegas, nelas habría restos de terra e de sal. O sal dun mar que de sempre formou parte da nosa historia. Nos vindeiros 30 minutos imos navegar no noso pasado pesqueiro e descubrir de que maneira o mar se converteu na nosa particular despensa. 9, 40, 30, 20, 10, 900. Desde moi antigo o home usou o mar como fornecedor de alimentos. Así como hoxe mariscamos nas nosas praias, como están a facer nesta de Combarro, o home, cando aínda non dominaba as técnicas de navegación, xa recollía mariscos nas praias ao baixar a marea. De sempre, o peixe e o marisco formou parte da nosa dieta. A aparición do comercio vai converter estes alimentos en produto pro intercambio, e ese comercio vai posibilitar a explotación dos abundantes caladoiros galegos. Despois chegaría a industria ligada ao mar. Hoxe adoitamos pensar na pesca como unha actividade realizada desde un barco por un número reducido de mariñeiros, pero non sempre foi así. Para achegarnos ao tempo no que a pesca era un labor colectivo e un traballo solidario, temos que viaxar ata Pontevedra. Esta é a igrexa de Santa María Maior de Pontevedra, declarada Monumento Nacional e que foi construída, entre outros, polo gremio de mareantes coa achega de 30.000 ducados. Unha auténtica fortuna no século XVI. Ao seu pé, ao longo da beira da ría, estendíase o barrio da Moureira, situado fóra das murallas da cidade. A construción desta impresionante igrexa reflicte a importancia e o poder que tiña o gremio de mariñeiros na cidade de Pontevedra. De feito, o gremio de mareantes tiña os privilexios de organizar cercos e a venda e salga do peixe. Este é o actual estado do barrio da Moureira, un lugar no que na Idade Media lles estaba prohibido vivir a todos os que non foran traballadores do mar. O pasado pesqueiro de Pontevedra hai séculos que quedou esquecido e hoxe é difícil atopar entre estas rúas o ambiente pesqueiro do pasado. Na nosa primeira historia imos viaxar máis de 400 anos para saber como se pescaba e como vivían os mariñeiros que pertencían ao gremio de mareantes. Hoxe, derradeiro día de agosto, é tempo de revisar a rede feita con cánabo. Francisco ten 40 anos. É un pescador da Moureira, o barrio pesqueiro da cidade de Pontevedra. Forma parte do Corpo Santo, a confraría cabeceira do gremio de mareantes pontevedrés. Chegou a temporada da pesca da sardiña e o aparello estaba guardado desde o pasado decembro, que foi cando rematou a anterior. A rede herdouna do seu pai, que á súa vez a recibira do seu. Ese pano é a súa contribución como membro do gremio de mareantes á arte de pesca empregada nese tempo na ría de Pontevedra, o cerco real. É unha arte deseñada para atrapar os grandes e densos bancos de sardiña que entran na ría. Consiste nunha gran rede que é inmanexable en terra se non se reparte en centenares de panos de rede que proporcionan os membros da confraría. Cada parte coñécese como o quiñón e no inicio da temporada todos os quiñóns particulares cósense entre sí para formar a gran rede colectiva que constitúe o cerco real. O xeito de construír un cerco real lembra moito a maneira que teñen as palilleiras de elaborar as pezas máis grandes e complexas, como a colchas ou manteis. Explícome. Cada unha fai un anaco, unha parte igual á das demais, pero de xeito individual. E cando a súa parte está feita, únese á parte das demais para compoñer a peza completa. Da mesma forma, cosíanse as redes, os quiñóns, que habían dar forma á gran rede, ao cerco real da Pontevedra do século XVI. A espera da aprobación do quiñón é o momento de maior tensión para os mariñeiros. Francisco e os seus sábeno ben. A supervivencia da familia depende da participación nesta arte. A consistencia e o bo estado de cada unha das redes é fundamental Xa que o gremio non pode permitirse a rotura da arte de pesca no momento crítico da captura do banco de sardiña, porque iso podría supoñer a perda da pesca. Arredor de 300 familias como a de Francisco teñen o seu sustento naquel cerco real. O atalieiro do gremio é quen ordena as tarefas da pesca. Por iso, supervisa e é responsable do cosido dos quiñóns e do estado final do cerco. Agora a rede resultante ten centenares de metros e xa pode ser cargada a bordo. Esta forma de pesca precisa do traballo de 100 homes e dunha importante flota de embarcacións para poder levala a cabo. Esta arte pesqueira foi dominante na costa galega durante séculos. Imaxinen o complicado que debía ser a manipulación dunha rede do cerco real que podía chegar a medir máis dun quilómetro de longo. Era un traballo que precisaba de moita man de obra. Pensen que os socios que participaban nun cerco podían ir desde os 40 ata os 1000 asociados. Os gremios de mar, ademais de organizar e regular a pesca, recibían unha porcentaxe das capturas para necesidades relixiosas da confraría ou para desenvolver o labor asistencial entre os seus agremiados. Desa maneira dan cobertura ás necesidades das familias mariñeiras máis desfavorecidas. A actividade pesqueira contribuíu á aparición e desenvolvemento de aldeas e pequenas vilas no litoral. Asentamentos que dependían dos recursos naturais que capturaban, pero iso non significaba que non tivesen cargas señoriais, xa que lles tiñan que pagar tributo aos propietarios da terra onde se establecían e era norma xeral que o fixesen cunha parte da súa pesca. Pero ademais existían outros tributos a maior escala. Nas aldeas e vilas mariñeiras da terra de Santiago, a actividade pesqueira estaba gravada por tres tipos de impostos. O primeiro, o coñecido como dezmo do mar, que debían pagar todos os barcos que comerciaban desde portos galegos ao arcebispo. O segundo, o portádego, que gravaba toda a actividade pesqueira e que se pagaba en especie. E o terceiro, o chamado dezmo de pescado, que consistía no pago de parte da pesca por cada embarcación. O que quedaba era pros mariñeiros. E, polo que se ve, hai cousas que non cambiaron moito nos últimos 400 anos. Pontevedra era a cidade galega máis importante do século XVI. Chegou a ter arredor de 7000 habitantes nese tempo. Este esplendor veu marcado pola importancia da actividade pesqueira que provocou un gran auxe económico na vida da cidade. A través do arquivo do Gremio de Mareantes, depositado aquí no Museo de Pontevedra, podemos achegarnos a esa época. O Gremio de Mareantes e o Cerco Real foron apoiados pola monarquía española. Colaboración, máis ben interese, porque outorgándolle a exclusividade da pesca a ese gremio, a coroa podía controlar o uso do sal necesario para a salga do peixe, xa que a monarquía cobraba un imposto polo comercio do sal. Cun só usuario, a facenda podía intervir mellor e cobrar ese imposto. Por medio deste documento de 1588 e da súa transcripción feita pola arquiveira do museo, podemos comprobar o poder e a influencia social do gremio de mareantes, que tiña, entre outros dereitos, o de prender a outros mareantes cuando quier que pesquen en los límites e demarcaciones desta villa, hasta las estelas de Bayona con redes e aparejos vedados conforme a las dichas ordenanzas e sentencias. Xa vimos que daquela época a pesca realizábase de forma conxunta e solidaria entre os membros do gremio de mariñeiros. Pero esas asociacións foron perdendo funcións porque a monarquía borbónica e os concellos foron asumindo facultades. A pesca veuse abocada á subsistencia. Pero, entón, que pasou despois? Que foi o que fixo mudar ese xeito de traballar que estivo en vigor durante séculos? A resposta témola 200 anos máis tarde na nosa seguinte historia. Arredor de 1750, nas Rías Baixas, realizábase a pesca da sardiña en embarcacións como esta da Dorna Xeiteira. Hoxe, unha das moitas embarcacións tradicionais que está a ser recuperada no noso litoral. As artes de pesca que se empregaban eran consideradas de baixo rendemento, como a esta do xeito. Un feito vai cambiar a vida dos pescadores do noso litoral. A chegada de empresarios cataláns procedentes na súa maioría da Costa Brava e que serán coñecidos como os fomentadores. Eles van traer unha nova arte de pesca de orixe árabe enormemente eficaz, a coñecida como xávega, e unhas formas de producción que van chocar e alterar o noso mundo pesqueiro. Por que chegaron os cataláns a Galicia, preguntaranse? Pois por varios motivos. Os cataláns empezaban a controlar o comercio do peixe no Levante. E ese comercio estaba en expansión e xeraba unha enorme demanda. Galicia era rica en caladoiros, abundantes en peixe, e ademais aquí non houbo a visión para investir no sector productivo pesqueiro. Non só chegaron cataláns, tamén vascos e casteláns se asentaron nas nosas costas. Por exemplo, aquí, na illa de Sálvora, un castelán vai fundar a primeira industria de salga na nosa costa. Esta. A lancha volve de pesca. Non foi un bo día e as capturas escasean a bordo. Hai inquedanza entre os mariñeiros. Practicamente todos levan desde nenos traballando no mar e o único que os distingue son os anos e as marcas deixadas polo traballo. Algúns teñen medo. Ao chegaren a terra deben facerlle fronte ao pago de débedas. Precisan cartos para devolver os préstamos que tiveron que pedir para arranxar as súas casas e os que teñen aforrados non lles chegan. O futuro das súas familias depende dos cartos que lles correspondan pola pesca que levan a porto. Dous empresarios cataláns agardan a chegada das embarcacións. É temporada da sardiña e, como fan desde hai varios anos, desprázanse desde a costa catalá ata a ría de Pontevedra. Traen os seus barcos cheos de mercancías que venden nas súas propias tendas de coloniais e despois volven coas bodegas cheas de peixe. Neste tempo, algúns cataláns xa se instalaron permanentemente na costa galega, pero aínda é norma que cheguen pro inicio da campaña da sardiña e regresen a Cataluña ao remate. Coma todos os días, os fomentadores cataláns acompañan o traslado da pesca ata a súa fábrica de salga, situada preto do Areal, na liña de costa. Está próximo o momento no que os cataláns queden plenamente asentados nunha sociedade pesqueira galega que van conseguir cambiar, introducindo sistemas e técnicas de producción que romperán cos métodos tradicionais de pesca galega. A chegada dos cataláns provocou tensións na sociedade galega e xurdiu un sentimento anticatalán. Non é de estrañar que a burguesía galega e os ilustrados alentasen a rebelión dos pescadores contra aquela situación e os invitasen a tirar a pesca feita con xávega ou a queimar as artes de pesca que estaban na praia. Esta é a maqueta dun bote empregado na xávega. Pero, que tiña a xávega que tanto irritaba aos ilustrados? A xávega era unha arte de pesca de arrastre que tiña gran tradición no Mediterráneo e que consistía nunha longa rede composta por un copo e dúas bandas que se arrastraban desde terra por medio de cabos moi longos. Introducírona os fomentadores cataláns e foi considerada polos pescadores galegos coma unha arte de pesca depredadora que arrasaba o litoral. O ilustrado galego Xosé Cornide Saavedra, que vivía nesta casa da cidade vella coruñesa, atacou con dureza os fomentadores cataláns. Eses homes especuladores, coas súas operacións só dirixidas polo interese e espallándose en varias colonias de pescadores e traficantes pola costa, ocupando ata a máis pequena enseada, emprenden a ruína da súa pesca e trastornan o comercio dos seus naturais, deixándoos nunha situación precaria. Abusan da xentileza dos coitados pescadores, empeñándoos en contratos que causan a súa ruína, anticipándolles en viños e augardentes o valor do seu futuro traballo. Vician os seus costumes e fomentan a súa folganza. Así de contundente e directa era a posición de Cornide Saavedra nos tempos dos fomentadores cataláns. Pero, que foi dos pescadores da nosa historia ao chegar á terra? Os nosos mariñeiros formaban parte da tripulación do barco propiedade do patrón, que era quen negociaba o prezo da pesca. Pero os fomentadores, nalgunhas ocasións, adiantaban o diñeiro para a compra do aparello. Os mariñeiros íanlles descontando eses cartos da captura que realizaban. No momento do préstamo xa quedaba fixado o que lle ían pagar polas sardiñas. De feito, o sistema empresarial dos fomentadores fai que os pescadores dependan cada vez máis dos empresarios. Os cataláns introduciron o salario como forma de remuneración do traballo mariñeiro. Pero este sistema levaba aparellada unha perversión empresarial. O salario foi sustituído moitas veces por obrigas de pagamento que podían ser trocadas nas propias tendas de coloniais que os empresarios tiñan nos portos galegos. Os mariñeiros tiñan que mercar nas tendas dos cataláns, o único lugar onde eran válidos aqueles cheques ao portador. Xa vimos que dende os séculos finais da Idade Media os mariñeiros se agrupaban en gremios e que a pesca se realizaba de xeito colectivo. E que ese xeito de traballar se foi abandonando para pasar paulatinamente a pescar dun xeito máis familiar desde embarcacións pequenas. Modelo que rematou coa chegada dos fomentadores cataláns que introduciron novas formas no proceso industrial de Salga. A importancia da inmigración catalá a Galicia por motivacións pesqueiras durante os anos que van desde 1750 ata 1820 reflíctese nos 15.000 cataláns que se trasladaron a Galicia e que converteron a Salga na primeira industria pesqueira das costas galegas. Significaron á fin a penetración do modo de produción capitalista na actividade pesqueira, o que tamén provocou cambios na forma de traballo tradicional. O impacto da chegada dos fomentadores cataláns é semellante ao que está a pasar hoxe na industria do leite, coa chegada das grandes multinacionais leiteiras que se están a asentar no noso país. Os seus intereses non teñen por que coincidir cos dos produtores do leite, nin cos de Galicia. Este é o Museo do Mar de Bueu, situado na antiga fábrica de Masó. Masó, Barreras, Colomer, Ferrer son só algúns dos exemplos de apelidos cataláns que xa forman parte da onomástica galega e que tiveron moita importancia na nosa historia. Estamos na Casa de Aldán, un establecemento de turismo rural situado nun antigo almacén de Salga. Ata a aparición do envase en lata, a salga foi o xeito de conservar o peixe, como xa vimos na última historia. E aínda que pareza incrible, pódese dicir que o pai da conserva foi Napoleón Bonaparte. Algo que sempre lle teremos que agradecer. O emperador francés estaba en plena política de conquista e os seus exércitos tiñan necesidade de alimentos que non se alterasen durante as longas campañas bélicas. Para iso, estableceu un premio de 12.000 francos para quen encontrase un procedemento de conservación de alimentos. Así naceu a conserva. Ao principio, os envases eran de cristal e despois chegaría o tempo do envase en lata, que é o que predomina hoxe. Tanto na industria conserveira como nas súas derivadas, incluída a fabricación de latas, o traballo da muller foi moi importante e aínda segue sendo. Tras varios intentos pioneiros, no ano 1861, o empresario fillo de cataláns Víctor Curbera Puig monta en Chapela unha fábrica que importa o sistema francés de conserva, que se chama estilo Nantes, pola técnica de envasado e a maquinaria que era importada da Bretaña francesa. O esgotamento dos caladoiros de sardiña bretóns propiciou un desprazamento do tecido empresarial conserveiro cara ás costas de Galicia, onde había uns caladoiros sardiñeiros abundantes. Acabamos de ver como de novo a abundancia de peixe nas nosas costas supuxo unha nova revolución no sector pesqueiro. Estamos no hoxe céntrico Paseo do Areal, na cidade de Vigo. 125 anos atrás, este lugar estaba situado a carón do mar e era coñecido como o barrio dos Cataláns, xa que aquí estaban situadas as conserveiras a finais do século XIX. Seguindo a vella tradición dos industriais da Salga, os conserveiros construían a súa vivenda na mesma planta de procesado. Tal foi a importancia dos conserveiros na historia de Vigo que aínda hoxe podemos descubrir a súa pegada. Este é o edificio Curbera, máis coñecido na historia do urbanismo vigués como o Rañaceos. Foi mandado construír no ano 1939 pola familia Curbera cando as estirpes conserveiras tiñan unha gran influencia, e non só económica, na cidade de Vigo. Seguindo un modelo de construcción moi de moda nas cidades americanas, as primeiras plantas empregábanse para oficinas e os andares superiores estaban adicados á vivenda. Na nosa seguinte historia imos ver como se creou un gran imperio conserveiro. Xosé Ramón Curbera Puig era un empresario conserveiro de orixe catalá. O pioneiro da saga Curbera fora Zenón Curbera, que chegara desde Arenys de Mar a Galicia en 1780. El fora un dos fomentadores cataláns que desenvolveran a industria da salga no seu momento. Desde esta oficina da súa fábrica viguesa dirixía as factorías que a súa empresa tiña espalladas polo litoral das Rías Baixas. Xosé Ramón Curbera xa nacera en Galicia e formaba parte da sociedade viguesa por dereito propio. En 1873 xa fora tenente alcalde do concello vigués e formaba parte da elite pesqueira da cidade. A conserva mudara o aspecto de Vigo e da súa comarca. Decenas de fábricas erguíanse mirando á ría. Miles de persoas traballaban daquela nas conserveiras ou nas industrias auxiliares, serradoiros, fábricas de envase litografías. Vigo xa era o primeiro centro pesqueiro e conserveiro da península. A principios do século XX, na costa galega había decenas de fábricas de conserva. En 1921, a economía europea recuperábase dos efectos da Primeira Guerra Mundial e reabríanse os mercados mundiais. Deste xeito, as fábricas produciron 1.140.000 caixas de conserva e as de salga facturaron 120.000 toneladas de peixe. Todo iso nun sector no que traballaban 5.000 persoas, na súa maior parte mulleres. A muller foi o recurso máis barato como man de obra que atoparon os fabricantes conserveiros e as industrias derivadas da pesca. O traballo das obreiras tiña baixa cualificación desde o nacemento da industria. A temporalidade da pesca da sardiña, a principal especie enlatada, provocaba unha eventualidade grande no traballo feminino da conserva. Esa inestabilidade laboral compensábase porque as mulleres complementaban a actividade na fábrica co traballo na casa ou na horta, axudando deste xeito á economía familiar. Chegada a época da pesca, abandonaban as súas ocupacións e presentábanse a traballar na fábrica. Polo traballo diario de 9 horas cobraban 1 peseta e 2 céntimos, o que equivalería hoxe en día aproximadamente a 3,25 € diarios e que era, ademais, menos da metade do que cobraban os homes polo mesmo traballo. A pesca, primeiro coa industria da salga e posteriormente coa da conserva, vai servir de motor de outras actividades económicas que terán moita importancia no futuro industrial de Galicia. Por exemplo, xa vimos como a conserva vai provocar o desenvolvemento dos serradoiros, da industria da toeira que elaboraba os envases ou das litografías. Pero sobre todo a pesca vai provocar un boom na industria naval galega. O paso dos pequenos obradoiros da carpintería de Ribeira aos grandes estaleiros navais industriais. A situación económica internacional exixiulle ao sector pesqueiro galego unha resposta ao reto da competitividade. A sobrepesca e o esgotamento nos caladoiros tradicionais obrigaron a parte da nosa flota pesqueira á emigración na procura de mares cada vez máis afastados do seu porto base. Unha das grandes revolucións no sector pesqueiro e que tivo grandes consecuencias no mundo da pesca foi capitaneada por unha empresa galega. Pescanova nace froito da iniciativa do empresario Xosé Fernández, que pensaba que o mar tiña unhas posibilidades infindas, xa que existían caladoiros afastados que ninguén aproveitaba. Debido á falta de barcos apropiados para mareas prolongadas e aos conseguintes problemas de conservación do peixe, eses caladoiros permanecían virxes. Pero Fernández e un grupo de colaboradores deron co miolo do asunto. Unha boa solución sería conxelar as capturas a bordo. Así naceu Pescanova en 1960 e no ano seguinte os dous primeiros buques conxeladores, o Lemos e o Andrade. A bordo deles principiou unha longa campaña de exploración dos caladoiros en augas da Arxentina e Sudáfrica. Grazas a esa iniciativa empresarial, Galicia foi pioneira na pesca en caladoiros afastados, na conxelación no propio buque e na comercialización dese peixe conxelado. Comezaba así unha nova era para o sector pesqueiro. Agora os nosos barcos van na busca do peixe a calquera caladoiro do mundo. Os modernos buques pescan e procesan o peixe para incorporalo de contado aos mercados. Pero nestes tempos de avances tecnolóxicos, varias ameazas penden sobre o noso futuro pesqueiro. O problema das licencias que dan dereito de captura e o esgotamento dos caladoiros, que poden levar ao sector ao colapso económico. Conseguir o mellor aproveitamento dos nosos recursos marítimos e profundar na investigación semella determinante para o futuro pesqueiro de Galicia. Estamos na piscifactoría de Cabo Vilán, no seu momento a maior planta de cultivo de rodaballo do mundo. A alimentación que provén do mar segue a ser de gran importancia para a nosa vida, pero os recursos mariños son limitados. A pesca atópase nunha encrucillada. É esta a única solución que nos queda para a sobreexplotación dos caladoiros? Teremos que aprender no futuro a ser mariñeiros en terra. A Consellería de Cultura e Deporte. A Consellería de Educación e Ordenación Universitaria. A Secretaría Xeral de Política Lingüística e a Secretaría Xeral de Emigración ofrecéronlles esta serie. A Consellería de Cultura e Deporte. A Consellería de Educación e Ordenación Universitaria. A Secretaría Xeral de Política Lingüística e a Secretaría Xeral de Emigración.